Moi boas tardes a todos e a todas. Damos comenzo da sesión extraordinaria do Pleno da Corporación do 30 de agosto de 2017, sendo as 19 horas do Auditorio Luís Tobío. Hai quórum suficiente, entonces iniciamos a sesión plenaria. O Pleno trae un punto da orden do día, que é necesario a súa rectificación para a inclusión da orden do día por non haber sido dictaminado. Hai unha pequena modificación respecto aos pregos anteriores que foron si dictaminados. Ese é o motivo de que teña que ser ratificada a inclusión da orden do día, inda que así foi tratado e así foi acordado da Xunta de Voceiros última. Entón, sometemos á votación a inclusión da orden do día deste punto. Votos a prol da inclusión. En contra. Abstencións. En contra 3. Ben, pasamos a dar lectura, entonces, da proposta da Alcaldía sobre o punto da orden do día, proposición relativa ao expediente 904/2016, recollida do lixo. Lea a proposta a concelleira Iria Lamas. Ten a palabra, concelleira. Gracias, alcalde. Buenas tardes a todos. Propoño ao Pleno desta Corporación, primeiro, aprobar o expediente de contratación, servicios de recollida e transporte de residuos domiciliarios, limpieza viaria e xestión do punto limpo do Concello de Gondomar por procedemento aberto, oferta económicamente máis vantaxosa, varios criterios de adxudicación e tramitación ordinaria. Segundo, aprobar o prego de cláusulas administrativas particulares e o prego de prescripcións técnicas incorporadas ao expediente, reguladores da presente contratación. Terceiro, aprobar o gasto relativo á presente contratación por importe total de 129.158,45 euros, correspondente ao ano 2017, e 774.950,69 euros ao ano, con cargo ás partidas 1621, 22.707, 16.22, 22.707 e 163, 22.707. Cuarto, proceder á apertura do procedemento de contratación mediante a publicación nos boletíns oficiais pertinentes. Documento asinado electrónicamente polo señor alcalde do Concello de Gondomar, Juan Francisco Ferreira González. Grazas, concelleira. Unha vez leída esta a proposta da alcaldía, alguén pide a palabra? Señor Guitián. Hola, moi boas tardes. Non sei se teño que falar agora ou cando. Si ten a emenda para presentar, propón a emenda. Si é necesario alguén que ten algo que decir ao respecto, se non, sometemos a votación a emenda e despois entonces debatimos sobre a emenda. Vale. Con respecto aos últimos pregos que nos enviaron, nos sempre falamos da reserva ao respecto dos valores anormais, da reserva que tiña que ter o Concello con respecto aos valores anormais desproporcionados en canto á súa valoración, sobre todo económica, a reserva que tiña que ter o Concello para que empresas que foran ou exageradamente baratas ou exageradamente caras, pois podera ter precisamente esa reserva o Concello para poder eliminalas despois do paso de trámite de audiencia e que justifiquen esa baixa, se fora o caso, ou non. Foi sempre unha teima nosa, que lle dixemos en multitud de ocasións, logo xa falaremos máis se cabe deso, pero nos últimos pregos, aínda que incorporaron o que eu lles enviara, que non deixa de ser un extracto de outros pregos que andan por aí, hai un par de erros, ou un erro e unha cousa que non puseron. O erro, ben dito, ben está, ou está na fórmula donde dícese, na páxina 16 do prego de cláusulas administrativas en galego, que cambian as páxinas entre galego e castelán, onde pon proposición económica
dicen que, bueno, ahora non me lembro exactamente, só teño aquí o extracto, onde dice que a baixa ten que ser igual a unha baixa prima media e un coeficiente por unha desviación típica, dice que ten que ser igual. Eso é algo extraño, non ten ningún sentido. O que ten que decir é que a baixa ten que ser maior ou igual. E esa emenda que eu propoño, decir, que se xa igual é un sinsentido. Sería unha casualidade tremendísima que se dera precisamente ese caso, non? E ainda por riba, o efecto da cláusula de prevención de valores anormais non serviría para nada. Eso por unha banda. Entón, propoño a emenda o que dice que se cambie eso, que se poña maior igual. Isto traigo aquí a instancias do secretario porque eu lles enviara a vostedes unha nota dicindo que oye, eso non era o que eu decía. E isto é un erro que non ten ningún sentido. E por outro, eu a segunda emenda, dentro da mesma emenda, a segunda parte é o final dese punto da prevención dos valores anormais, onde fala de valores anormais, engadir un par de parágrafos, pero, bueno, fundamentalmente o que dice que non se terán en contas aquelas empresas que poidan decir que van a facer máis barato porque, aínda que estén en perdas, non lles importa. Eu creo que é unha boa prevención facer isto porque, bueno, non hai máis que mirar a tele. Por exemplo, en estes días, ao parecer, están en folga os traballadores dunha empresa que está contratada polo aeroporto del Prat e ali están en folga. Eso non quere decir que aquí se eviten esa posibilidade, pero, bueno, dende logo, é unha boa reserva, entendo eu, para o Concello. E é unha mera, entendo eu, emenda técnica, non sei se teño que lela, se con esta exposición chega e teño copias para os grupos, se queren a paso, pois se a queren leer, ou se non a leo. Si ten unha copia, secretario, proceda a lectura ou sometemos... Sí. Sí. Si ten a ben, señor Guitián, leela, despois sometémola a votación. Sí. Xa teño. A leo? Sí. Bueno. O excelentísimo Concello de Gondomar, ao respecto deste expediente 904-2016, Servicio de Recollida de Lixo, Fernando Guitián, Concellero da Corporación Municipal, en nome e representación do Grupo Municipal do Partido Popular ante o alcalde presidente do excelentísimo Concello de Gondomar, comparece respetuosamente di que teño coñecemento da convocatoria do Pleno Extraordinario de data 30 de agosto de 2017 da Corporación Municipal do Concello de Gondomar no punto 1 dos asuntos da convocatoria, expediente 904-2016, recollida do lixo, o Grupo Municipal do Partido Popular efectúa a seguinte emenda, que é, primeira, páxina 16 do prego de cláusulas administrativas en galego, o punto de proposición económica, onde di BI igual a B' M máis K por sigma prima, si N maior ou igual que 5, debe dicir BI, e tamén onde di BI igual a B' M máis 3, si N menor que 5, se propón que poña BI maior ou igual que B' M máis K por sigma prima si N maior ou igual que 5 e BI maior ou igual que B' M máis 3 si N menor que 5. Bueno, habría que entrar no prego para entender o que é cada unha destas cousas. Non me vou parar. E segunda, a páxina 17 do prego de cláusulas administrativas en galego, punto proposición económica, engadir ao final do punto, antes do punto de melloras, que é o seguinte, o parágrafo, que dice: unha vez realizada a apertura, comprobación e admisión da documentación do sobre C e, no seu caso, identificadas as ofertas que incorren en presunción de valores anormais ou desproporcionados e tramitado o procedimento establecido no artigo 152.3 do texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público, así como cumprimentado disposto nos artigos 22F do Real Decreto 817/2009 do 2 de maio e 151.1 e 152.2 do dito anteriormente texto refundido, continuarase o expediente coas proposicións admitidas, isto é, coas ofertas que non fosen excluídas do procedimento de adxudicación tras a comprobación da documentación contida no sobre C ou por ser declaradas anormais ou desproporcionadas. O que ven a decir é que despois, se hai
valores anormais que non entran na parte concursal, non se teñen en conta eses valores e se volven a facer as baixas medias e as desviacións con respecto ás baixa media cos valores solamente aceptados. Iso que dice este parágrafo. E o seguinte dice: non serán aceptadas as ofertas incursas neste suposto que non consideren todos os custos do servicio como propios da presente licitación, cos prezos reais do mercado e con todos os medios necesarios para a correcta prestación do servicio. Deberán terse en conta, ademais, os gastos xerais da empresa e todos os demais gastos auxiliares que afecten ao servicio que sexan necesarios para o seu funcionamento, seguros, prevención, calidade, etc. En ningún caso aceptarase como justificación o uso de recursos de calquera tipo doutros servicios ou de medios humanos ou materiais sen custo, así como a asunción de perdas pola razón que sexa, comercial, de implantación, imaxe, etc. O incumprimento de calquera destas indicacións servirá para rexeitar a justificación presentada. É un pouco que decía antes, que non podan decir o que queiran para justificar o seu valor anormal, senón que este justificado por un método, digamos, cuantificado contablemente. E, entonces, en virtude do exposto, solicita que, tendo por presentado este escrito, se admita a citada emenda e acorda a súa inclusión na sesión plenaria do 30 de agosto de 2017 para que se someta a votación do Pleno da Corporación e, no caso de aprobación, se engada ao prego de licitación. Nada máis. Grazas, señor Guitén. Sí, bueno, pois nos parece correcta, ademais, interesante esta emenda, tal como habíamos acordado da Xunta de Voceiros, que era isto, e que despois, por un erro, por unha serie de correos que nos cruzamos con Secretaría, non aparecía correcta esta fórmula, tal como habíamos acordado e tal como había proposto, ademais, o Grupo Popular. Ademais, añadir estes dous parágrafos para dar explicación e incluso redundar sobre a interpretación da fórmula e evitar males entendidos, para dar unha maior garantía ao procedimento e a contratación do servizo. Non nos parece correcto, habíamos así acordado, ademais, entre todos da Xunta de Voceiros isto, a proposta do Partido Popular. Por a nosa banda, vamos a someter a votación, pero non va a haber ningún problema para que nos parezca, ademais, correcto. Entón, sometemos a votación a inclusión ou a presentación desta emenda aos pregos, tal como leu o señor Guitián. Votos a prol da emenda. Abstencións. En contra. Ningún. Vale. Quedan enmendados, entonces, os pregos, tal como se dixo. Agora damos paso ao debate da emenda, se procede, do punto, da orden do día, da aprobación dos pregos ou do que aquí se traen. Alguén pide a palabra. Eu quería facer unha mención, antes de nada, tamén a petición de I por G, que hai un erro gramatical da páxina 66 do pliego de prescripcións técnicas, que onde aparece a relación de traballadores de GESECO, da casilla de antigüedade, hai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 traballadores, e hai 5 que da fecha de antigüedade que teñen, faltan as barras do medio. Aparece a data toda xunta. Un exemplo, 03, do 05, do 2005. Entón, sale unha nomenclatura seguida que parece máis ben outro tipo de numeración, pero corresponde á data de antigüedade, non? Entón, iso, falando antes co secretario municipal, se vai a facer a correspondiente corrección, se entende, ademais, que está da casilla da antigüedade dos traballadores e que corresponde á data, pero que se vai a facer unha anotación para salvar calquer erro, ou se darían información ás empresas, etc., para que non haya ningún problema. Ben, aclarado isto, intervencións ao respecto. Alguén pide a palabra? Señor Gómez, ten vostede a palabra. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, pois, os tocamos un tema único, pero importante, non? Que o plego para
a recollida do lixo para o Concello, non? Despois do Concello de tantos anos, non? Levar a empresa que está en este momento pois, en precario, non? Son 8 anos, sin contrato, prórroga tras prórroga, pois eso, non? Bueno, este é un tema que xa se trouxe aquí en pleno, quedou sobre a mesa, e, bueno, ou se volva a traer. Me gustaría que se hubiera traído con un poquinho máis de tempo, non? Hai cousas que, ao mellor, había que afinar un pouco máis, pero o noso grupo tampouco vamos a privar de que isto se inicie dunha vez, porque isto, unha vez aprobado este prego, isto ainda ten un tiempo, isto vai a tardar, bueno, en este ano que estamos, no ano 2017, non vamos a ter nova empresa ou un novo contrato de recollida do lixo. E, bueno, despois dos cambios efectuados, unha cousa que nos preocupaba era a baixa temeraria, pois, bueno, ese é un tema que, bueno, xa outro grupo desta corporación só levou, agora se leva unha emenda, do que nos, bueno, xa votamos a prol, estamos totalmente a favor. Este tema que iba a comentarlo, pero, bueno, xa se adiantou o señor alcalde, pois, é un tema, pois, bueno, aquí tamén se barasaba unha posibilidade, que hai un estudio feito da remunicipalización. Un dos problemas que había, pois, era a seguridade dos empregados da recollida, bueno, que traballan na empresa, non? Porque ao pasar a ser municipal se puña en risco, non? E nós, pois, por suposto que nós velamos polos traballadores deste Concello e polos desta empresa ou da empresa que sea, non? E, bueno, despois de comentarlo, este é un tema que se vai a solucionar. E, bueno, pois, pouco máis. Isto levamos dado tantas voltas, entre comisións informativas, xuntas de portavoces e todo, creo que é un tema que xa se leva dado un montón de voltas, e, bueno, hai que decidirse, hai que leválo adiante, e Gondomar necesita de ter algo tan importante como é este tema, solucionalo ou poñelo en marcha, non? Polo cual, pois, o noso grupo, Iniciativa por Gondomar, pois sí que vai a votar a prol deste punto. En un principio, nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez. Algunha intervención máis? Señor Pauliño. Non, señor Pauliño, ten vostede a palabra. Ben, boas tardes. En primeiro lugar, explicar por que nos abstivemos no punto anterior, dado que non se nos deu a oportunidade de expresar a nosa opinión na emenda, simplemente se votou e punto. Pois, evidentemente, nos abstivémonos porque non cambia no esencial a idea que ten Gondomar Concello Aberto sobre este prego de condicións e a privatización, a continuación da privatización dun servicio esencial como é o lixo, o servicio de recollida dos residuos sólidos urbanos e, polo tanto, dado que non cambia esencialmente a nosa postura, pois decidimos absternos. Por outro lado, manifestar que non se convocou para nós pertinente e necesaria Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, dado que se modificou o pliego de condicións, aquí se volve a modificar e, polo tanto, na nosa opinión, tiña que ser dictaminada nunha comisión informativa que non se produce. Por outro lado, manifestar, e evidentemente Gondomar Concello Aberto actuará con todas aquelas ferramentas que teña ao seu alcance. Por outro lado, temos que ratificar o dito aquí por este grupo municipal no anterior pleno. Que evidentemente se refrendou cando se tuvo unha xunta de voceiros onde estuveron os representantes dos distintos grupos municipais e os técnicos da empresa que redactaron o prego. Onde non só non é que expresaran as nosas dúbidas, sino que nos ratificaron en todas aqueles presupostos que nos tiñamos. Como é, en primeiro lugar, vamos a falar moi rapidamente sobre este tema, sobre o tema do incremento que supón para o Concello de Gondomar este prego de condicións. Nesta altura haberá que felicitar ao Partido Popular, ao Grupo Municipal do Partido Popular, porque puso como condición última nesa xunta de voceiros que o goberno sacara unha nota pública onde manifestara que
Este prego, ao contrario do que decía o señor alcalde, iba a supoñer un maior custe para as arcas municipais e no día de onte, creo recordar que foi no día de onte, o señor alcalde deu cumprimento a esa exigencia do Partido Popular para ter o seu voto, por lo tanto conseguiu o que quería. É evidente que este prego va a supor un maior custe para as arcas municipais, un 20%, e manifestamos o mesmo que manifestamos da anterior. Estamos partindo de 794.000 euros e podemos chegar aos 989.055,27 euros. Eso é unha realidade que os propios técnicos manifestaron, que ese 5% de incremento que aparece del famoso corrector K era acumulativo, quitando algunhas dudas que tiñan algúns corporativos aquí que pensaban que non era acumulativo. Se demostrou que, efectivamente, que os datos que nos manexábamos eran correctos e que ese incremento de prácticamente unha anualidade en 6 anos de contrato, pois se va a cumplir. Por lo tanto, partimos dunha estimación dun 20% sobre o custe actual e nos podemos poñer en 1 millón de euros no último ano, máis o custe de Sogama, que evidentemente o custe de Sogama é tamén unha parte fundamental, correcto? Podemos estar falando que nese mesmo período podemos estar falando de cerca de 2.160.000 euros de Sogama, máis os 5.271.000 que va a salir os 6 anos, estamos falando de 7.431.000 euros, é dicir, que vamos a destinar un orzamento, máis dun orzamento completo do Concello de Gondomar, única e exclusivamente ao pago do liso en 6 anos, o cual, dende o noso punto de vista, é un auténtico disparate. En canto ás baixas temerarias, bueno, que decir o noso asombro? É dicir, a proposta do PP foi realizada con anterioridade á celebración do pleno anterior. O goberno di que a proposta do PP non só non frenaba a baixa temeraria, sino que a incrementaba. O mesmo se manifesta na Xunta de Voceiros Coltécnicos e en canto o representante do PP aba a palabra, de repente o que era blanco era negro e o que era negro era blanco. Tiña toda a razón o señor Guitián, o cual indica o nivelungo de como estuda este goberno as súas propias propostas, que pasa do branco ao negro en unha milésima de segundo. Nós ainda non sabemos a día de hoxe porque unha cousa que iba a incrementar a baixa temeraria, a día de hoxe resulta que é a panacea para impedilas. Non sabemos porque nin os técnicos, nin o goberno nos dixeron unha razón nin a outra, ni antes nin agora, o cual non deixa de ser sorprendente. En canto a outros dos puntos que era a situación dos traballadores, vemos que o prego sigue exactamente igual. É dicir, a empresa ten a obriga de subrogar os traballadores, punto pelota. Non hai no prego unha soa garantía para que os traballadores, unha vez a empresa os recepcione, que os mande ao paro e collan outros novos. Simplemente con decirlo ao Concello é suficiente. Non necesita nada máis. Nesa altura se falaba de dúas cousas. Unha era que estaban os convenios do sector, que estaban o convenio provincial, que estaba o convenio estatal e que esos convenios amparaban os traballadores. Eu, a verdade é que miraba quen estaba dicindo eso e decía si se enteraría da reforma laboral do señor Rajoy. Porque a reforma do señor Rajoy, precisamente, o que facilita é que se pase polo arco do triunfo os convenios do sector provincial, nacional ou estatal para chegar a un convenio de empresa. Con lo cual, e un convenio de empresa que pode ser sensiblemente inferior
o que poden ter agora os traballadores. O que está pasando neste momento cos traballadores do Prat, do aeroporto, ni máis ni menos, que colleron tiñan un contrato de sector e agora teñen un contrato de empresa que evidentemente pois leonino. Pois eso aquí non se resolve. Non hai ningunha cláusula de garantía, evidentemente meterse no dereito laboral e na capacidade contractual dos actores do mundo laboral entre a capacidade de autoorganización e de entendemento entre os traballadores e a patronal, evidentemente non nos vamos a meter ni nos podemos meter. Pero sí, evidentemente, que se podía modular e de forma bastante evidente a protección de determinados traballadores a través do prego de condicións para que a empresa non se descuelgue do actual convenio e faga un convenio de empresa sensiblemente inferior. Eso pode pasar. Veremos o que va a pasar. Con lo cual, os traballadores pois non están garantidos, porque da mesma maneira que agora, a hora de contratar a novo persoal, si hai que pedirlle permiso ao Concello, e se a Administración Municipal non lle dá o oportuno permiso, evidentemente a empresa terá que expoñerse a unha serie de consecuencias en canto ao despedimento dos traballadores, simplemente coa comunicación non pasa absolutamente nada e os poden despedir. Co cual é un tema que a nós non nos convence e que está de novo nestos novos pregos ou nestos pregos reformulados. Falaremos un pouco máis devagar sobre outra na nosa opinión, mentiras repetidas que non por repetidas pasan a ser verdad, de que a municipalización do servicio supón de facto o despedimento dos traballadores porque a empresa municipal non nos pode subrogar. Eso, evidentemente, á vista das directivas europeas, á vista da xurisprudencia e de determinados artigos do Estatuto dos Traballadores é perfectamente factible, se pode facer e, de feito, se fixo en varios concellos. Polo tanto, non é certo que a municipalización implique directamente que os traballadores se vayan á rúa porque non se poden subrogar. Ben, estamos ante que? Ante unha potestad, ante un servicio público e a potestad que ten a Administración Pública para prestar, en todo caso, este servicio. Nos municipios con poboación superior aos 5.000 habitantes son, a parte da limpeza diaria, o abastecimento domiciliario de agua potable, a recollida, o alcantarillado, etc., etc., pois o tratamento de residuos e o recollida de residuos. Este deber dos concellos de prestar os servizos chamados obrigatorios se recoñece como dereito e o deber dos veciños a exixir a prestación e, no seu caso, o establecemento do correspondente servicio público, no suposto de contribuir unha competencia municipal propia, de carácter obrigatorio, como é este caso. A cualificación legal do carácter obrigatorio de certos servicios terá consecuencias xurídicas relevantes a efectos de determinar se o seu carácter é prioritario ou esencial. E este carácter prioritario ou esencial no marco das restriccións de contratación de persoal temporal impostas nas leis presupuestarias xerais do Estado va a definir claramente se se van a poder subrogar os traballadores ou non e pasaremos, e máis tarde falaremos deste tema. A potestade de autoorganización das entidades locais, é dicir, a determinación da forma de xestión dos seus servicios públicos, está considerada como unha potestad do exercicio discrecional. Dende a óptica do dereito da Unión Europea, o modo de xestión dos servicios públicos locais apréciase como unha cuestión interna na que as autoridades nacionais teñen plena liberdade para decidir a mellor forma de xestionar o servicio.
e dende unha vertiente interna, o ordenamento xurídico non predetermina a forma en que debe xestionarse os servicios, ao sinalar dous tipos de xestións posibles, a directa e a indirecta. Entre as xestións directas do artigo 85 da Lei de Bases de Réxime Local dispón a xestión directa pola propia entidade local, organismo autónomo local, entidade pública empresarial local ou sociedade mercantil local cuxo capital social seña de titularidade pública. Ou a xestión evidentemente indirecta mediante distintas formas previstas no contrato de xestión de servicios públicos que hai no texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público. É evidentemente que a referencia para tomar unha decisión está, entre outras, na forma máis sostible e eficiente para levar a cabo este servicio esencial. A liberdade de elección do modo de xestión dos servizos locais está condicionado, evidentemente, por determinadas articulados, por exemplo, a Lei 27/2013, de 27 de diciembre de racionalización e sostenibilidade da administración local. Con particular forza a prohibición de adquirir, constituir ou participar na constitución directa ou indirecta de novos organismos autónomos, entidades, sociedades, consorcios, fundaciones, unidades e demais entes durante a vixencia dun plan de axuste. Creo que este Concello ten un plan de axuste. O mellor, máis que por outro lado, por aí vai o porqué non se quere municipalizar, entre outras cousas. Por lo tanto, a municipalización dos servizos públicos é a recuperación para a xestión directa dos servicios previamente xestionados de forma indirecta. A determinación da forma de xestión dos servizos públicos é unha manifestación da potestade de autoorganización inherente á autonomía local, de carácter irrenunciable no caso dos servizos públicos obrigatorios, de exercicio discrecional e suxeito a motivación. A competencia para determinar o modo de xestión dos servizos públicos municipais corresponde ao Pleno da Corporación. Evidentemente non existe un procedimento legalmente establecido para a remunicipalización, pero pode ser tomado como referencia o establecido para a municipalización de servicios. Por exemplo, corresponde á Xunta de Goberno local iniciar o expediente de modificación da forma de xestión do servicio, así como a designación de considerarse convinte dunha comisión informativa especial o abeiro dos artigos 123 e seguintes do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. O principal trámite que debería levarse a cabo é a elaboración dunha memoria xustificativa que servirá de motivación da decisión. O acordo da remunicipalización debe adoptarse polo Pleno por maioría simple. A memoria xustificativa da remunicipalización constitúe un documento esencial non só que sirve de motivación respecto da elección do xeito de xestión escollido, sino porque contén elementos de xuízo suficientes e necesarios para organizar o servicio e determinar o personal necesario para ser prestado con calidade e eficiencia. Esta memoria xustificativa deberá explicitar de forma detallada, entre outros, o aspecto social, é dicir, a situación do servicio, o análisis DAFO, a proposta de mellora, o aspecto xurídico, xustificación da forma de xestión, o abeiro da normativa vixente e análise das cuestións que podan xurdir, o aspecto técnico, características técnicas do servicio, componentes da prestación, análisis da calidade, deseño do servicio, orientado polas preferencias dos usuarios reais ou potenciais, o financiero, orzamento, prezos do servizo, custo de mantemento, impacto presupostario, análisis custe-beneficio, concordancia co plan de axuste no seu caso, necesidade de modificalo, informe de sostenibilidade financiera e outros. E de persoal, subrogación e condicións laborais do persoal no caso de ser subrogable. O procedimento de remunicipalización, que non é polo que opta o Goberno municipal,
podería iniciarse en calquera momento, pero o fin dun período de xestión indirecta por finalización do correspondente contrato é unha oportunidade para modificar o modo de xestión dun servizo sen o coste que implicaría a operación de rescate da concesión ou a resolución anticipada do contrato da xestión do servicio público. A asunción do servicio por parte da Administración municipal pode constituir un suposto de sucesión de empresa, coas consecuencias derivadas do artigo 44 do Estatuto dos Traballadores respecto á exixencia de subrogación do persoal contratado pola empresa saliente. A xurisprudencia determina con carácter xeral que existe obrigación de subrogación cando afecte a unha entidade económica que manteña a súa identidade. Para determinar se concurre ou non esta circunstancia, é necesario atender as circunstancias concretas do servizo que pretenda municipalizarse, tomando en consideración o tipo de empresa de que se trate, se se transmitiu ou non os elementos materiais, o valor dos elementos inmateriais no momento da transmisión, o feito da que a Administración se faga a cargo ou non da maioría dos traballadores, que se transmitira ou non, así como o grado de analoxía das actividades exercidas antes e despois da transmisión. Con carácter xeral, a xurisprudencia contempla, entre outros, pero basicamente, dous supostos. Cando a Administración que viña levando a cabo a actividade do servizo de mantemento mediante sucesivas contratas con diferentes empresas, decide asumir esta e realizala por sí mesma, sin facerse cargo do persoal da empresa contratista. Non é este o caso. Non hai sucesivas e varias empresas. Estamos no outro caso, a reversión dun servicio público dende unha empresa concesionaria a unha entidade pública que acorda seguir prestando directamente e sen solución de continuidade dito servicio coa mesma infraestructura e plantilla da empresa que conleva a aplicación do artigo 44 do Estatuto dos Traballadores. Cando se produce unha sucesión empresarial, a obrigación de subrogación do persoal contratado pola empresa saliente opera o peleguis, sin deixar marxe en algunha administración respecto ás condicións de subrogación. Operada a sucesión e, salvo pacto contrario, seguirá aplicándose aos traballadores subrogados o convenio colectivo vixente na empresa cedente, hasta que entre en vigor un novo convenio que afecte aos traballadores. O persoal laboral da empresa saínte que tivese a condición de indefinido, como é o caso dos traballadores de GESECO, terán a condición de persoal laboral indefinido non fixo. Unha figura perfectamente legal que nesa xunta de voceiros se falou como unha figura rara. Para nada. É unha figura que teña un mínimo idea de dereito laboral sabe que é unha figura que a día de hoxe e temos mostras de abondo neste Concello, é unha figura onde algún que outro, por non decir bastantes traballadores, son persoal laboral indefinido non fixo. Por lo tanto, o persoal laboral da empresa saliente que tivese a condición de indefinido terá a condición de persoal laboral indefinido non fixo, cun contrato temporal de duración indeterminada, pero suxeito a término. Evidentemente, este término, cando a cobertura reglamentaria do posto que se creara na relación de postos de traballo, e no seu caso, na plantilla presupuestada tras finalizar o proceso de selección que debería de ser convocado antes ou despois. Ben, estas son algunhas notas sin ánimo exhaustivo de que, efectivamente, sí se pode subrogar na administración pública os traballadores dunha empresa concesionaria que estaba realizando un servizo. Sí se pode facer, evidentemente. Se fixo moita referencia por parte do Goberno municipal tamén á Lei de Presupostos Xerais do Estado e a disposición adicional sexta, 26ª, sobre as limitacións de incorporación do personal laboral ao sector público. E, entre outras cousas, aparte de poñer unha serie de
todos o sabemos, dende o goberno do PP de restriccións a que as administracións públicas funcionen como lle demanda a sociedade, restringindo o acceso á función pública e a taxa de reposición, facendo que os servicios públicos non sexan tan eficientes para así poder privatizar todo o que pasa polo seu lado, pois evidentemente puxo unha serie de cortapisas para a contratación do persoal. Así, coas traballadores das contratas de concesións de obras e servizos públicos, pois evidentemente se lle poñen unha serie de restriccións, e así tamén o persoal laboral que preste servicios. Pero despois remata esta disposición adicional dicindo o personal referido nos apartados anteriores, é dicir, os traballadores das concesións e o personal laboral que preste servicio en sociedades mercantiles públicas, lle será de aplicación as previsións sobre a sucesión de empresa contidas na normativa laboral, é dicir, a subrogación. É evidentemente que esa opinión do goberno, na nosa opinión absolutamente contraria ao que podría ser ese mantra de que optamos por la privatización porque non queremos botar á rúa aos traballadores que coa municipalización se produce, evidentemente, é, cando menos, vamos a deixalo aí, cando menos, moi discutible. E non vamos a entrar, porque non parece o momento, ainda que se ha dado que temos un mes en agosto e se romperon as vacacións, case hasta me entra ganas de estar aquí hasta as 5 da mañá, pero non vou a castigarlos, non se preocupen. Evidentemente que se poden subrogar, porque ademais, evidentemente, Gondomar non é un concello único no país nin no Estado, porque máis alá das consideracións técnicas xurídicas que aparecen, por certo, que no informe da remunicipalización aparece que é máis barata a remunicipalización e logo lle engadimos a maiores unha serie de conceptos ad hoc para que polo menos queden a pre, pero en principio, feitos os cálculos sobre a privatización e a remunicipalización, no propio informe sae que sae un pouco máis barato. Con isto que queremos decir que, bueno, que existirán motivacións xurídicas para seguir privatizando o servicio, pero hai antes outra motivación que é a motivación política, a motivación de saber e de creer que os servicios esenciais, como poden ser a auga, corrente municipal, ou o servicio de recollida de lixo, servicios esenciais para a comunidade, teñen que ser levadas pola administración municipal e non por unha empresa. E para eso hai que ter vontade política de facer as cousas. Non vamos a poñer os exemplos de Santiago, de Coruña. Recordo, por certo, que León privatizou o servizo de recollida do lixo, creo que está gobernado polo PP, ou de Barcelona, ou de Madrid, ou de Cádiz, ou de Zaragoza. Vou a poñerlle un exemplo e lle vamos a decir ao señor alcalde que, dado que ten agora contacto co alcalde de Valladolid, que estivo, creo que hai pouco, ali, polo tema do ano do Conde, a próxima vez que vaya vostede ali, pregúntelle a Óscar Puentes por que vai a privatizar, por que vai a remunicipalizar o servizo de auga e por que vai a remunicipalizar o servicio do lixo. Porque vai no facer. No 2017 vai a facer o tema da auga e en canto acaba a concesión do lixo
vai a remunicipalizar, porque o alcalde de Valladolid, que creo que é socialista, considera, dos que consideran, que a xestión dos servicios públicos esenciais tenos que levar a administración pública e non unha empresa privada. Por lo tanto, creo que só manifestamos aquí a outra vez as explicacións que nos deron os técnicos, desgraciadamente, non só non nos convenceron, sino que nos ratificaron na nosa postura. Nos pensamos que se está perdendo unha oportunidade de coller esta servicio esencial e leválo directamente polo Concello Municipal a través das distintas figuras que existen de xestión directa e, polo tanto, como a nosa postura se mantén igual, nos anunciamos que vamos votar en contra desta privatización que nos parece unha ruína para o Concello de Gondomar, que nos parece que non dá ningún tipo de seguridade xurídica aos traballadores e que, ainda por riba, premiamos a empresa por facer ben o seu traballo. Ois, que é unha idea fantástica, que o mellor había que leválo a outro tipo de ámbitos. Si nos vamos a premiar o alcalde co 5% ou a concesionaria, non sei por que se me foi a comparación o señor alcalde, perdona, señor Ferreira, si nos vamos a premiar a concesionaria co darlle un 5% acumulativo por facer ben o seu traballo, podíamos empregar isto no dereito laboral e todos os traballadores que fagan ben o seu traballo, independentemente do que cobren, que se lles pague o 5% a maiores acumulativo. Ou que os ciudadanos e a veciñanza en xeral, cando paguen os seus impostos, se actúe da mesma maneira. Por que teño que pagar eu o mesmo imposto de circulación se teño o camiño da parroquia cheo de fochancas? Pois descónteseme no imposto. Isto que suena como un disparate, cando se fala de outras cousas, vostedes o aceptan con unha normalidade pasmosa cando se fala de pagarlle a unha empresa o 5% acumulativo por facer ben o seu traballo. Bueno, é unha forma de ver o servicio público. Nos votaremos en contra desta nova privatización e lamentamos que se perda nun goberno que se dixo de cambio, que se perda a oportunidade de cambiar realmente este tema que afecta aos veciños e veciñas de Gondomar. Grazas, señor Pauliño. Brevemente, espero que sí que sexa certo que cambie e que mude Gondomar e que solucionemos o problema do lixo, que creo que, ademais, é meritorio de unha solución urxente. Bueno, eu vou a decir só un par de cousas, porque tampouco quería darlle despois a oportunidade de réplica. Quero decir, non quería darlle, no meu sentido, porque nos volva a ter aquí 3/4 de hora, entonces por iso non lle quería dar. Entón non lle vou a decir moito o que penso, só 4 cousas, non? O primeiro, decirlle que isto, que se non foi a comisión informativa, non pasa nada, porque para iso se incluiu da orden do día e se someteu a votación deste plenario o punto, non? Entón, eso queda salvado por aí. Despois, sobre o tema do custe, o 5, 2%, etc., non vou entrar en eso xa, porque, mire, voulle dicir unha cousa. Claro, cando é que hai unha cousa que é básica, non? Aquí hai uns cuantos da corporación que estamos a traballar para axudar a cambiar Gondomar. E hai outros que están solo a mirar como fastidiar a Gondomar. Entón, mentres uns traballamos e non collemos vacacións ni nada, outros aproveitan todo o mes para traballar, ler jurisprudencia, facer un informe sui generis e subjetivo de unha interpretación jurídica que cada un mantén a súa. Eu non digo que non haya currado, pero é moi desmontable, como usted decía antes, canto menos discutible. Eu creo que quitaría yo de canto menos e deixaría indiscutible. Toda esa retaíla retórica de
de jurisprudencia dogmática e tal que vostede e que nós os xuristas utilizamos, que se trata moitas veces en revesar o léxico para que os demais non entendan nada. Só lle faltou falar pois, do contrato en diferido, que era bo tamén, porque mencionou unha serie de galimatías que ao final nadie entende. Pero, bueno, mire, vostede cree que a subrogación dos traballadores se podía haber feito sin problema ningún, que a municipalización era o mellor para Gondomar. E eu non vou entrar a discutir, nin vou a ser eu quen lle quita a razón. O só lle vou dicir unha cousa e teño que reprocharllo, non? Que hubo moitas mesas, moitas reunións e moitas xuntas de voceiros, donde os que queríamos buscar unha solución a isto, aparecíamos, aportábamos a ideas, discutíamos e chegamos a acordos. E hubo outros que, cando van ás xuntas de voceiros, non falan nada, se limitan a escribir do seu ordenador, que é moi respetable, a traballar onde les queren, a decir que non ten nada que decir, e non opinan, non debaten, non contribuyen, solo poñen a orella, copian, e despois veñen ao pleno, porque sí que é certo que se algo ten a sesión plenaria, é que aos olvidadizos lle ven a ciencia infusa de repente, lle ven a memoria, saben falar, e ademais hasta articulan ben unha serie de frases. Non sei se é que hai xente diante, se que hai unha cámara, pero non sei que pasa de cada vez. A mí tamén me pasaba cando estaba da oposición, a verdad que chegaba aquí hasta me iluminaba. Pero bueno, os que levan tempo xa da política, como vostede, é unha pena que non teña esas ideas e que non afloren esas ideas tan maravillosas e xurídicas, pois cando nos xuntamos os voceiros, porque en ningunha das xuntanzas que hubo vostede abriu a boca. Nunca chegou, nin se dignou a decir, compañeiros, eu creo que o da municipalización se pode facer por isto e por isto. Ou a subrogación dos traballadores, estades equivocados. Se podía facer e se pode facer por isto e por isto. E a mellor era cuestión de discutilo e a mellor chegar a encontros. Antes me decía vostede aí que eu salín rectificando do periódico un pouco a petición do Partido Popular. Pois sí, e ademais encargueime de que así salira. Sabe por qué? Porque rectificar é de sabios. E cando un se equivoca, como me equivoquei eu dicindo que o servicio este salía máis barato co que hai, e cando alguén me demostra o contrario, pois teño que coller e calar e rectificar. Como rectifiquei, ademais, cando me equivoquei con un concelleiro do seu grupo, que depois tamén lle pedín disculpas públicamente. E entonces eu son dos que, si teño que rectificar, rectifico. E tiña razón o Partido Popular. Este servicio sale máis caro co que hai. Iso non quere decir que o servicio que ahora mismo teñamos respecto ao que vamos a dar, sexa mellor. É normal que saia máis caro. Pois sí, hai que rectificar e hai que rectificar. Por lo tanto, a min, mire, é un orgullo para min poder decilo. E rectificarei cantas veces sexa necesario. Espero que os erros que eu cometa en política se quede simplemente en estas meras rectificacións e que queden aí, que non queden en verdadeiramente situacións graves políticas, donde eu teña que incluso marchar ou pedir incluso perdón públicamente e deixar o puesto. Espero que eso non pase, pero tamén se ten que pasar, pasa. Bueno, que máis decirlle? Que sentimos, eu sinto profundamente, ademais, que vostede non haya participado, porque mire que tuvemos reunión sobre este tema, levamos 2 anos, e teño que lembrarlle, ademais, que durante os primeiros 6 meses ou 7, eu non sei cantos estuveron formando parte do goberno, ademais era unha área que levaban vostedes. Por eso, puderon tomar a iniciativa, puderon elaborar isto dunha maneira moi rápida, e puderon traballar, porque tiña 6 ou 7 meses. Creo que foi o que tardaron en darse conta de que había que traballar. Despois marcharon. E entonces agora, pois puntualmente, se fai así estas magníficas intervencións moi ben envoltas para que a xente dude incluso da nosa incompetencia, pero que sí é certo é que os aquí estamos varios grupos políticos con intención de darlle solución ao lixo en Gondomar, de facer un Gondomar mellor, máis limpio, e estando, ademais, actuando con responsabilidade por encima dos partidos. E, polo tanto, eu quero facer mención explícita a esa cuestión. E eu creo que a xente tamén de Gondomar parva non é. E só lles queda a ustedes decir o que queiran. Pero
creo que é función deste goberno chegar a acordos e traer as cousas consensuadas. E eu así vou a intentalo. É unha pena que vostede non recolla a luva e que non se poña a traballar con este goberno e con esta corporación por ben de Gondomar, que foi por o que nos presentamos todos. Moitas grazas. Algúnha intervención máis? Señor Guitián, ten vostede a palabra. Grazas. Bueno, nos vamos a expresar o noso sentido de voto. Nos, en este mandato, estamos intentando, en todos os puntos que están viñendo aquí a este plenario, manter a coherencia por riba do sentir político. A nosa coherencia, en este caso, nos leva a que, no seu momento, o servicio pasou o seu tempo, pasaron os 10 anos, tivera unha prórroga, nos intentamos adherirnos á Diputación para licitar o servicio, eso non saliu ben, e, bueno, o servicio continuou, pero nos tiñamos claro que era moi necesario actualizar o servicio e modernizar o servicio. De feito, contratáramos a empresa para que fixera un estudio de cales eran as condicións máis modernas e mellores para facer o servicio, un estudio técnico. E foi o que deixamos cando vostedes entraron no goberno. A partir de aí, para nós, e como se falou aquí, era indiferente que fora unha licitación, ao principio nos parece ben, que sexa unha licitación a través indirecta, dunha contratación indirecta, ou que fora unha contratación directa remunicipalizando o servicio. Si entendemos que o servicio dese xeito se actualiza ou se moderniza, para nós nos valería. E nós non tiñamos inconveniente en que se fixera dun xeito ou de outro. Pero, bueno, hasta aí nos parece, o que nos parece importante dar o servicio, que o servicio este acorde. Non hai máis que ir aos concellos limítrofes para darse conta que nos estamos nunha situación moi antigua en canto a este servicio. Eso por unha banda. Por outra banda, o sentido do voto. Ainda que xa o dixen en outra intervención, en outros plenos, quero volver a dicilo. Se o voto é abstención, eu entendo, creo que o noso grupo, así o entendemos todos, é deixar facer o goberno. Pero se o voto é a prole, participar, en este caso, co goberno, nos que estamos na oposición, no punto de que se trate. Como ben sabemos, este punto require maioría absoluta. Por tanto, se nos convocan e nos piden a nosa opinión e negocian con nós estamos en disposición de negociar con concreción o que nos entendemos que é necesario para mellorar o punto que se trate, en concreto ese. E a partir de aí, poderemos mudar o noso voto de unha abstención de deixa facer a un voto que sea activo ou proactivo neste caso. Entón, por unha banda, nos imos votar hoxe con coherencia, con esa coherencia que dixen antes, que antes expliquei, da necesidade de ter un servicio actual e moderno, e por outra, unha vez que temos unha negociación, podemos pasar dese voto de abstención a un voto de activo, ou neste caso a prol. Nos, en esas reunións, intentamos facer as apercepcións que nos parecían e aportacións que creíamos que eran boas. Negociamos ou falamos de cousas concretas e, ao final, nos quedamos con entendíamos dúas cousas que era necesario engadir aos pregos ou que era necesario facer por parte do goberno. As dúas se falaron aquí. Unha era esa reserva ao respecto dos valores anormais para que o Concello, porque hai que entender que este é un servicio, non é algo que se faga nun momento, senón que é un servicio que vai durar unha serie de anos, pois o intentar que o Concello teña a salvaguarda, a maior das salvaguardas posibles para que o servicio se faga nas mellores das condicións, tanto técnicas como económicas. Por eso participamos nesa reserva deses valores anormais. E por outra, nos parecía moi conveniente, xa se fixo, como non quedaba do todo claro, tivemos que traeros esa enmenda, creo que xa queda claro. E por outra, nos parecía moi importante que dende o goberno, dende o alcalde, se dera coñecemento aos veciños do coste real do servicio. Porque, claro, falar, así por falar, ese falar de bar, vamos a decirlo así, non o digo que o fagan, senón ese falar calquera, non é máis barato, non é máis caro. Canto máis barato? 300.000. Eso non vale. Eu creo que aos veciños hai que darlle unha información veraz e clara.
e non falar por falar. Decir que 300.000 euros máis barato, pois como se son 400 ou 1 millón máis caro. Eso non vale. Hai que falar con datos. E nós, dende logo, nos gusta que se den eses datos. Bueno, onte saliu, eu lle exigín como moneda de cambio para poder ter un voto activo que se dixera claramente aos veciños o coste real. Bueno, sale onte na prensa, sale daquela maneira, eu vou decir aquí hoxe. Estes 2 últimos anos, o coste tiña 2 componentes. Era o coste do servicio de recollida máis a limpeza viaria, que inclúe o canon de Sogama, ese estamos nun entorno de 876.000 euros, e o coste do mantenimento do punto limpio, e a recollida da selectiva, a fracción non orgánica, a parte dos envases, a outra está no outro servicio, que son no redor de 86.000. Pode variar dun ano a outro, pero en este entorno de magnitude. Total, 962.000 euros. Eso que costaba ata de agora. 960.000, para quedarnos cunha cifra. 960.000. Canto vai a costar a partir de agora? Efectivamente, hai unha licitación que pode ser un pouco menor, pero en principio o que está proposto nos pregos é a parte de servicio de recollida, de limpeza viaria e de mantenimento do punto limpio vai costar 775.000 e o canon de Sogama sobre as toneladas que ata de agora se están recollendo sería 355.000. Eso suma 1.130.000 euros. É dicir, en este momento pasamos de 962.000 a 1.130.000. Esta é a realidade e isto é o que teñen que saber os veciños. Porque outro é falar por falar. Estos son datos reais, datos extraídos directamente do expediente que consta para este pleno. Ben, isto canto supón de incremento? 168.000 euros. Esta é a realidade. Con respecto ao anterior, supón un, números redondos, 17%. Este incremento para o ano que ven. Números redondos. Evidentemente, pode baixar un pouco, subir un pouco, depende da licitación, etc. 17%. Si falamos de bar, si falamos barato, non supón isto, porque se antes iba a costar 300.000 euros menos, supón un incremento de 662.000 euros, un 70% máis. Non vale. Isto é falar por falar, non é verdade. A realidade é que vai subir en principio, ou desde este momento, 168.000 euros, números redondos, un 17%. Esta é a realidade de cara aos veciños. A explicación a terán que dar vostedes. Nós, aínda así, sabendo que vai costar máis, entendemos, hai unha serie de circunstancias que terán que defendelas vostedes, por que non, sube o coste, como decía antes, por coherencia, e unha vez que teñen a ben atender as nosas aportacións e os nosos requerimentos, por suposto, facemos que o voto de deixar facer o voto de abstención o vamos a facer activo, proactivo e imos votar a prol. Nada máis, gracias. Grazas, señor Guitián. Gracias por a aclaración. 168.000 do peor dos casos vai a costar aos veciños. Do peor dos casos. Pode baixar por a seguinte razón. Pode baixar por 2 componentes. Primeiro, si en vez de pagar os 300 e pico mil euros do Sogama que estamos pagando agora, como hai unha mellor recollida, unha mellor concienciación, mellores campañas, mellor servicio, menos vai a Sogama. Entonces, todo o que vai a Sogama hai que pesalo e ten un precio. Si a Sogama non vai tanto, pode baixar. E despois tamén outro componente que é, veremos a licitación da empresa adjudicataria en canto é. Entonces, sí que é certo que isto vai a subir, que pode subir alrededor de isto, 168, ou pode quedarse en menos. Subir, eu creo que sempre vai a subir. Pero entendo que veremos do primeiro ano a estimación, a empresa, a adjudicación, o gasto de Sogama e tal. Pero tamén é certo, non é cuestión de discutir si subo ou non. Sabemos que vai a subir, porque primeiro, si actualizamos os precios que estamos traballando e demais, pois claro que ten que subir. E despois que tamén, se miramos o servicio que hai agora, pois tamén, se seguimos con un servicio igual,
non se trata de gastar 168 máis, se trata de darlle un xiro de 180 grados a isto, non de 360, senón volveríamos ao mesmo sitio, pero de 180 sí. Pero bueno, sí que é certo que sube. Grazas. Señor Araúxo, ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Boas tardes. Ben, é evidente que estamos diante dun asunto importante polo debate e polas propias cifras que se barallan. É un asunto importante e que tamén creo que toda a corporación coincidimos en que o servicio tal como está non pode continuar por moitos motivos, porque é un mal servicio, incluso pola propia imaxe que dá do Concello. Nos, con todo, seguimos tendo as mesmas dúbidas que manifestamos no pleno do mes de xullo e que non se viron aclaradas nin correxidas, obviamente. Entón, e vou repetilas brevísimamente. Nos seguimos tendo dúbidas coa lei de área metropolitana. Digo isto porque é certo que a área metropolitana non está constituída, porque está recurrida á Constitución, pero non é menos certo que a lei sigue en vigor. E a lei da área metropolitana dalle a competencia da recollida do lixo á área metropolitana. É unha lei, non foi derogada que eu saiba. Dicimos isto porque é un tema que pode ter consecuencias, depende como veñan dadas a posteriori as adjudicacións, etc. Polo que dixen antes, porque estamos falando tamén dun montante económico importante. Por lo tanto, aquí pode haber problemas. E este asunto para nós é importante, non está aclarado. Tampouco está aclarado, e tememos tamén unha dúbida, tamén o manifestei no pleno anterior, sobre o convenio do punto limpo acordado coa Comunidade de Montes de Vincios no seu día, onde se conveniaba para montar, para construir ali un punto limpo e non para meter o punto limpo dentro dunha recollida xenérica ou subsidiaria, dunha recollida de lixo ordinaria, digámoslo así. Por lo tanto, aí tamén podemos ter un problema. Todo isto a maiores da municipalización ou non, que non somos conscientes, insisto, da situación que está a recollida do lixo, que non é a mellor posible. Tamén somos conscientes que, en todo caso, estamos falando dun período de tempo moi curto, é dicir, que estamos falando de 4 anos, que se poderán prorrogar 2, sí ou non, pero estamos falando de 4 anos, que, en todo caso, pois, ao mellor sí que daría tempo para tratar a fondo esa remunicipalización, ou, supoñendo que a área metropolitana, se algún día se constituye, pois se faga cargo disto. A maiores deso, quero dicir. E logo, para nós está unha cuestión importante, que é o punto limpo. Tamén o manifestamos nesas reunións, eu manifesténo desde o primeiro momento que tuvemos as reunións, eu creo que coñecen vostedes, que nos entendemos que o punto limpo debe estar fora deste prego, é dicir, debe ir por outro lado, con prego aparte de outra maneira. Por un motivo que nós consideramos importante. É dicir, o punto limpo non pode formar parte da solución ou do itinerario Sogama, que é o que vai ocurrir. Ten que ser unha cousa independente. E como acaba de dicir o alcalde, evidentemente nós entendemos, e iso vai pasar, se non teremos ocasión de velo, o punto limpo vai se convertir nun trasteiro, por decirlo de unha maneira, da empresa adjudicataria, e vai deixar de ter a función de eliminar do circuito Sogama cantidad de residuos sólidos, de evitar esas toneladas que teríamos que pagar por elas en Sogama, é dicir, que eso implicaría un aforro importante, pero tamén ten unha función social que é ir concienciando, e eu creo que xa se avanzou moito niso, no que é a reciclaxe, o levar o lixo a un sitio onde se recolle, o levámoslo nós ali, é dicir, que aí hai unha parte pedagóxica moi importante dese lugar, do punto limpo. Insisto, cos beneficios económicos que tamén eso ten. A día de hoxe, o punto limpo, de feito, funciona ben e está asumido pola xente como tal, que o sitio queda pequeno. O
punto limpo queda pequeno. Precisaríamos un punto limpo moito máis grande ou incluso 2 puntos limpos, non? E ese é o camiño, ese é o futuro dos residuos sólidos urbanos. A reciclaxe e, por suposto, a reutilización tamén, que se fai tamén dende ali. E non leválo a Sogama, pagar, e ainda por riba, queimar e producir dióxidos ou dioxinas, non? Se a isto sumamos con un incipiente, que é incipiente, pero que tamén xa empeza a funcionar de compostaxe urbana, é dicir, de empezar a compostar residuos urbanos, co cual tamén estamos alixeirando esa fracción e, polo tanto, menos para queimar, menos para pesar, menos para pagar, menos negocio para a Sogama, pois eu creo que aí teríamos unha boa componenda para facer que Gondomar teña unha recollida de residuos sólidos urbanos, insisto, eficaz, pero tamén pedagóxicamente útil para os veciños e ecolóxicamente sustentable. A nos eso preocúpanos, pero xa digo, somos conscientes de que, efectivamente, tal como está o servicio, non pode quedar así. Nós non imos ir máis alá, entendemos que isto hai que melloralo, nós imos traballar nestes anos que quedan de mandato e, dende logo, se así fora, nos que poidan vir, para conseguir todo isto que se acaba de falar. Non queremos tampouco... Porque outra cousa sería que estivéramos falando dunha privatización ou dun aumento de concesión por 25 ou 30 anos. Aí, ao mellor, se teríamos outro debate en marcha, non? Estamos falando realmente de moi pouco tempo. Pero eu creo que nós estas dúbidas seguimos tendo, non o vemos claro, nós ímonos abster, igual que dixemos da outra vez cando pleno de xullo. Gracias. Bueno, moitas grazas. Isto creo que xa está, salvo que alguén pida a palabra por o que queira, como é o caso de Jimena. Ten vostede a palabra. Grazas. Bueno, primeiro que me parece un pouco raro que diga, señor alcalde, que non sabía que CABE apostaba pola remunicipalización, cando era o que levábamos no programa, o que estivemos loitando e pelexando bastantes días cando estivemos negociando o pacto de goberno e o que se incluí no pacto de goberno. Agora que diga que non o sabía, que se acaba de enterar agora, bueno, pois non estaba moi atento, me parece, ou non sei. Ademais, esa foi o noso obxectivo mentre estivemos no goberno, que vostede di que podíamos traballar nese momento, pois nese momento tiñamos unha folla de ruta perfectamente trazada para facelo. No momento que nos fuimos, deixamos contratado a redacción dun contrato de urxencia por 6 meses, probable por 6 meses máis, para deixar durante un ano, mentras estudábamos a remunicipalización, como levala a cabo, para que nese ano a relación con GESECO houbera un contrato, se pudera fiscalizar o traballo de GESECO, cousa que non se pudo facer nestes 2 anos, ni nos anteriores. Un contrato que quedou contratado os pregos para facerse contrato, e vostede, o día seguinte no que nos abandonamos ao goberno, o día seguinte anulou ese contrato. Tiñamos feito 5 invitacións a empresas redactoras e consultoras especializadas en medio ambiente, especializadas neste tema, para que nos asesoraran no tema da remunicipalización. O sea, que traballo feito había dabondo, e a nosa intención estaba moi clara, nunca a agochamos, ni moito menos. Incluso xa non quero entrar, porque xa se falou noutros plenos, pero da famosa negociación con GESECO. No momento que intentamos negociar as condicións, e vostede nos botou para atrás todo o traballo que tiñamos feito e toda a posible negociación que podíamos facer coa empresa, dicindo que aquí se vai pagar porque eu o digo, porque eu sou o alcalde. Bueno, saindo desa cuestión, eu creo que quedou moi claro polo noso voceiro por que defendemos a remunicipalización dos servizos, porque é posible, ademais, como hai moitos exemplos, moitos casos concretos que o avalan. Tampouco entendemos por que é mellor, por que non é agora o momento, por que se pode facer, deixalo para despois, por que non agora? É a situación ideal, agora se acabou o contrato,
é o momento de facelo agora. Por que o queremos deixar para dentro de 4 anos ou dentro de 6? Cal é o argumento dese razonamento? Non o acabo de entender. Incluso sei que, bueno, que como é pouco tempo é mellor. Bueno, pois, a mellor, con un contrato de concesión, polo menos hai reversión dos bens. Con este contrato, que é de 4+2, é que estamos alugando a maquinaria. Ni sequera vai ser noso ao final do contrato. Que lado bo ten isto? Por que non se pode facer agora a remunicipalización? Bueno, non hai un argumento claro, realmente a explicación é a falta de vontade de facelo. É a única explicación. Bueno, ademais, gustaríame puntualizar nun par de cousas dos priegos, que me chaman a atención tamén. Primeiro, outra cousa na que supoño que haberá rectificado o goberno, como é o tratamento con herbicidas nos marxes das carreteras. Dentro do priego se saca tamén un dos servizos que se van a contratar e a aplicación de tratamentos herbicidas nas marxes das carreteras municipais en primavera e en outono. Non sei, esta outra rectificación tamén é un cambio de opinión con respecto á aprobación por unanimidade que tivemos aquí neste pleno que declaramos que Gondomar era un concello libre de herbicidas, que exixíamos a Xunta que non botara herbicidas nas carreteras autonómicas, pero si o vamos a facer nas municipais. Bueno, non queda absolutamente nada claro. Hai outras cuestións tamén que non podemos apoiar, por exemplo, a indeterminación que queda nas faltas. No apartado que fala das faltas graves, as empresas, se di nunha páxina que son competencia do concelleiro delegado. E na páxina seguinte se di que son competencia do órgano de contratación que é o pleno. As faltas graves son de ata 25.000 euros e poden dar lugar á restricción do contrato. Por lo tanto, queda indeterminada unha cousa de tal importancia como esta. Que pasaría se hai que aplicar unha sanción grave á empresa e a empresa recurre? Bueno, é un tema demasiado importante como para ter, ademais, estas indeterminacións no pliego, aínda que a noso principal argumento xa quedou claro que foi o argumento que deu o noso voceiro, que nos apoiamos que os servizos públicos sexan xestionados dende público. Así como apoiamos o ensino público, apoiamos a sanidade pública, tamén a parte que nos toca aquí, que nos servizos municipais, que na recollida de lixo, que no abastecemento de agua, temos que ter tamén o mesmo compromiso igual de firme coa xestión pública. Nada máis. Grazas. Grazas, concelleira, perdón. Bueno, eu vou empezar por o final, por decirlle algo. Que pena que non viñeran vostedes ás xuntanzas de voceiros e ás reunións para dicir isto, porque lle huéramos feito caso, casi seguro, porque do que se trataba aquí era de mellorar, pero como nadie dixo nada, pois algunhas cousas seguro que nos quedaron atrás. Desde logo, foi unha pena. E despois, dúas cousas, sobre o contrato ese que vostede deixaba de urxencia por 6 meses, que dixo antes, mellor que a sorte que tuvo é que non o firmamos, nin eu, nin vostede. Si non estábamos aquí. Sí, non estábamos aquí. Iso digo eu. Da lama mellor tampouco, pero inhabilitados casi seguro. E lembra aquelas invitacións que vostede mandaba ás empresas, non sei para qué, para facer estudos e tal, aquelas invitacións que mandaba vostede cunha carta a título personal, como concelleira, e que nin lle mandaba membrete do Concello, nin selo, nin registro de saída, nin nada. Mandoulle unhas cartas de como lle mandaban os corintios a San Lucas. Polo registro de saída, señor alcalde, teño de documentación. Bueno, non vamos a discutir deso agora. Está ben. Sí, quen lle mandaba era o contrario. Os corintios eran os que non contestaban nunca. Pois eso, menos mal que non asinamos aquilo, menos mal que sacamos rápido dai. Non houbera pasado nada, porque tiña vostede, ademais, boa vontade
e era cuestión de, cando se fora a formalizar isto, de ir correxindo entre todos, non por a miña parte, senón tamén por a parte por aquel entonces o responsable de Facenda e demais, pero bueno, menos mal que non fixemos isto. Bueno, alguén ten algo máis que añadir a este debate que se está levando a cabo para a aprobación destos pliegos? Nadie máis, entonces sometémolo a votación. Votos, vamos a empezar por votos en contra. 3, os de cabe. Abstencións. 3, manifesto. A prol. Queda aprobado con 11 votos a prol do Partido Popular e por G, e Partido Socialista, a quen lle dou as grazas, ademais, por a implicación e por o compromiso por Gondomar. Moitas grazas. Levantamos a sesión.